Vitoria foi escritora, foi unha grande escritora, pioneira en moitos aspectos e foi tamén unha activista cultural. E entón comezamos hoxe co relatorio de Xavier Senín. Xavier Senín pois é unha desas persoas, quero dicir que dicimos que María Vitoria foi activista cultural, Xavier Senín tamén. De feito, María Vitoria decía que se non fora por Xavier Senín, pois que ela a partir, sabedes que houve aí como 10 anos que estivo sen escribir, pois que non tería escrito, que foi Xavier Senín que como un anxo, di ela, xeneroso e algo así como teimudo, pois a tirou da cociña. Entón, eso tamén ten Xavier contado con moita graza nun texto sobre María Vitoria. Entón, ademais de ese papel e esa relación, que foi unha relación persoal grande coa nosa autora, de feito, pois prácticamente todas as seus fillas e o seu fillo andan por aí os nomes deles nos textos de María Vitoria, que se sabedes que gustaba moito de meter os nomes dos amigos nos libros. Pero xa, digamos, a parte da relación con María Vitoria, Xavier foi profesor de instituto de francés durante bastantes anos, non moitos porque tamén fiz outras cousas. Tamén durante bastante tempo, que eu lembre, foi subdirector xeral. Eu ia dicir director, pero dime que non, que ese era un posto de subdirector. Nunca estas cousas da xerarquía burocrática nunca se me deron moi ben. Vale, despois me vou explicar con café. Pois o director xeral do libro e de cultura, e entón, pois eu non sei se era director ou subdirector, o que eu sei é que cantidad de cousas que se facían en Galicia nos anos 80 e 90 máis, pois pasaban por iniciativas de Xavier. Entón, por exemplo, pois era el quen nos pedía pois un relato, un conto para nenos, para unha colección de tal, un conto para unha colección destinada ás persoas da terceira idade. Nos embarcou nunha movida a un grupo de escritores e escritoras de facer o camiño de Santiago. Está aquí, hai persoas aquí que non me deixarán mentir, e que eu anticipei que algúns ian morrer porque eran xente que non andaba nunca e fumaban, ademais, como auténticos carreteros, pero misteriosamente todos, incluso San Lope Domínguez, sobreviviron, e, bueno, aí hai un libro para proba de que foi así. Entón, todo iso, pois, eran cousas que argallaba Xavier desde ali. Ademais de iso, pois, meteuse en cousas que son máis aburridas e burocráticas, pero que é necesario facer, como é, por exemplo, pois, estar nas asociacións da literatura infantil e juvenil. Foi membro de Galis desde a fundación e foi incluso presidente da OEPLI, cousa que normalmente consiste en ir pedindo cartos, porque son asociacións que nunca teñen fondos para facer as cousas que queren. Traductor, pois, ademais de estar metido nas asociacións, de feito agora creo que é o noso presidente, se non me confundo, da Asociación de Traductoras e traductores, xa non, bueno, xa até hai pouco, porque fixo moitísimas traduccións do francés para o galego, de castelán para o galego, como sabedes, de María Vitoria Moreno, onde o avión non era brisa, foi traducción del, que xa se comentou antes. Tamén do galego para castelán, por exemplo, moitos dos libros de Agustín Fernández Paz, o traductor é Xavier. E ademais de todo iso, tamén lle quedou tempo para escribir el os seus propios libros. Entón ten un libro que se chama O alfaiate portugués, que eu vos recomendo porque é moi divertido. Son relatos ou retratos de distintas persoas. Entón, pois, el vai nos falar de María Vitoria, xenerosidade e compromiso coa cultura galega. Sabes, Boas tardes. Moi agradecido por a presentación. Moi agradecido tamén á Academia e a polas dúas, ás coordinadoras
deste simposio por me invitardes a falar de María Vitoria e por me invitardes precisamente con este tema. A xenerosidade de María Vitoria e o seu compromiso coa cultura galega son dous faros que marcan o seu camiño vital, dúas liñas de luz que se entrecruzan ao longo de todo o seu devir. Eu creo que a segunda, o compromiso coa cultura galega, é consecuencia da súa xenerosidade. Son innumerables as mostras de xenerosidade da autora. Ela mesma confesa: ante os máis febles síntome forte e fago por botar unha man. Abonda con falar coa súa familia, co seu alumnado, coa xente dos seus afectos, para decatarse de que moita xente pode contar anécdotas que falan da xenerosidade da escritora. A estas persoas recorreu Monse Fajardo, unha das persoas que elaborou un dos libros que se publicaron durante este ano. Ali recolle moitas testemunhas da súa xenerosidade. Por exemplo, conta a súa filla Begoña: para a miña nai, axudar era unha forma de vida, era o normal, o raro era o contrario. Conta unha exalumna, Lorena Ferreño: chegabas á casa e tiña unha biblioteca preciosa, unha parede chea de libros, que non lle podías dicir que che gustaban, porque senón dabachos todos. Todo o mundo coincide en que a alma xenerosa de María Vitoria prestáballe dar máis que recibir. A súa amiga Nenuca lembra que era excesivamente xenerosa. O seu compañeiro de claustro, Luís Bará, di que tiña un especial afán de proteccionismo co alumnado que tiña dificultades. Lorena Conde, outra Lorena que tamén foi alumna, conta que un día nunha librería lle mercou un libro de repostería o que ela non podía pagar, co fin de que non deixase de facerlle un agasallo a súa nai que estaba de aniversario. Eu mesmo fui protagonista dunha desas mostras de xenerosidade extremas. Sucedeu a fins de abril de 1993. Estaba hospitalizado á espera dunha operación de corazón. Unha das veces que me veu visitar, ao marchar, pediulle á miña muller que a acompañase á porta. Ali sacou do peto un sobre coa encarga de que non o abrise ata que ela marchase. Dentro había unha tarxeta de crédito a nome de Chicha e unha nota na que explicaba: na conta desta visa hai 1 millón de pesetas, que boa falta che han facer agora que tes que operar a Xavier. Puxenlle unha clave que che fose doada de recordar: 1, 2, 3, 4, Bicos María Vitoria. Támara, daquela unha nena, lembro que aconteceu unha vez no transcurso dunha comida nun restaurante chinés a que fan referencia Fina e Marilar no seu libro. Cando ainda non comenzaran a comer, oíron sus berros estarrecedores na cociña. A cociñeira cortárase nunha man e tiveran que marchar con ela para o hospital. María Vitoria ergueuse e dispúxose a botarlle unha man ao dono. Ao final non fixo falta que se puxese a cociñar, pois chegou alguén de contado para encargarse. Con todo, ela empeñouse en poñer o pan polas mesas. O recordo que chega a Adrián é algo máis festivo e inédito. Pola peregrina convidábanos a miñas irmás e a min. Primeiro levábanos comer e despois íamos á casa onde organizaba unha partida de parchís. Sacaba o tabuleiro, os gobeletes. Meus pais tamén querían intervir, porque ela poñía uns billetes de 1000 pesetas. Pero ela negábase e dicía: eu inventei o xogo, así que son eu a que poño as regras. Sempre gañábamos un de nosos tres, que nomeaba a María Vitoria administradora. Eran moitos cartos. Nosos pais dicíanlle que nos malcriaba. Dábamos con ela unha volta de recoñecemento por a feira para ver en que enredos queríamos ir, e logo había que facer os cálculos ao que ela axudaba. Era moi hábil para facer operacións rápidas. Parecía que tiña unha calculadora na cabeza. Un dos xestos de cariño coas persoas que María Vitoria estimaba consistía utilizalas como personaxes nas súas historias. Pola súa obra circula xente real que era importante para ela. E o que ocorre mar adiante,
onde aparece o seu home Xosé Luís, o seu aluno Xesús Rábade, súa nai Lola, a nai de Rábade, Lola, ademais dos 3 fillos de Xesús, Sara, Emilio e Xesús. Begoña aparece en Leonardo e os Fontaneiros, Fina, Manolo Lía e a súa muller Beatriz en Guedellas de Sedo e Liño, Támara, Mini e Adrián, como xa se dixo, noutros contos. Unha vez publicado o libro, agasallaba a persoa mencionada co rogo de que o lese. Mesmo chegaba a anunciarlle a alguén con antelación que ia a utilizar o seu nome para algún personaxe, como nesta dedicatoria. Para a miña amiga Támara, coa promesa de porlle o seu nome á primeira rapaciña xeitosa que apareza nun conto, un bico, María Vitoria, e cumpriu en o libro das saudades e os degoiros. Cando facía un regalo pensaba ben na persoa destinataria. O que máis lle prestaba era facer que unha valese por 2. Se coñecía alguén que se dedicase á artesanía, encargáballe algo. Así, amosábase xenerosa 2 veces e con 2 persoas ao mesmo tempo, pero sen lle dar ao seu acto un carácter de esmola. Houbo un tempo en que algunha xente lle felicitou o aniversario ou o santo cun traballo en coiro do taller do fillo dunha ex-alumna súa. Existen probas da xenerosidade da escritora xa antes da súa chegada a Pontevedra. Cando estudaba a carreira en Madrid, xa se contou en moitos sitios, impartiu clases gratuitas de francés no barrio de Entrevías. Tamén reparou nun compañeiro de curso cego, Xosé Luís Yacer, e non dubidou en botarlle unha man. Pasou horas e horas a ditarlle apuntes, a lerlle en voz acta, textos literarios e os asuntos da clase. Cando rematou a carreira, como xa é sabido tamén, marchou para Pontevedra, casou e marchou para Pontevedra con Xosé Luís. María Vitoria colaborou coa ONCE facendo traducións fundamentalmente do francés. Aproba as oposicións no ano 65 e cando toma posesión da súa praza no Instituto Masculino de Lugo decidiu entregarse plenamente do país. Di, foi en Lugo onde Galicia se revelou ante os meus ollos enteira no seu ser, na súa cultura, no seu feitizo, na súa problemática e na súa lingua. Xesús Alonso Montero influiu decisivamente na súa actitude persoal e fixo posible esta revelación, pero non só, tamén algúns dos seus alumnos, como Xesús Rábade. A importancia de Xesús é recoñecida por María Vitoria. Ali entra a miña crise de conciencia, e nela ten moita importancia na miña vida Xesús Alonso Montero. Botei 2 anos en Lugo e comprendí a distribución social da lingua. Sempre lle manifestaría ao profesor un fondo agradecemento. A actitude ante a lingua, a ética e o compromiso cos seus falantes herdeinos de quen foi o meu mestre, de quen me honro e recoñezo como a mestre. A partir de entón, deste descubrimento en Lugo, mergullase no idioma, lee escritores galegos, fundamentalmente Otero Pedrallo, aprende léxico e comprométese coa cultura da xente, a xente que falaba en galego, que eran os traballadores, os obreiros, os labregos. En outubro do 67 torna a Pontevedra o Instituto Valle Inclán e até 1970 non temos noticia de que escriba en galego, pero sí de que o ensinaba, tal e como conta unha alumna, Moncha Fuentes. Naquel curso do 68, unha María Vitoria xoven, entusiasta e recén chegadiña de Lugo, ensinábanos a amar a nosa lingua, que tamén fixo súa, e a ler a Rosalía, a Valle e a Miguel Hernández. María Vitoria confesa, xa de volta en Pontevedra, a pesar da miña sincera conversión á galeguidade, escribiu unha novela e unha colección de relatos para adultos en castelán. A novela é Alcores de Don Alvar, que estaba sin publicar, e os relatos acabou de publicar Urco, rescatados pola súa familia e traducidos ao galego. Nesa época, no ano 70, leva un premio nos Xogos Florais Miño-Galaicos de Guimarães por La Casa de las Varías, tamén en castelán. E nese ano presenta tamén aos Xogos Florais
un conto, A Gaiola, que está escrito en galego e que non resultou premiado. Sin embargo, para ela, pois era a mellor das dúas, pero acaba de tamén ver a luz neste ano por decisión da familia. A partir dese momento decide escribir en galego. O compromiso que asinei é libre, di ela, unha opción persoal exenta de calquera tipo de interese. En 1972 acada o segundo premio de contos infantil do Facho da Coruña, con Clarisca e Uruceiro. E en 1973 inclúe este libro en Mar Adiante e publica a súa primeira obra, que é un dos libros fundacionais da literatura para a xente nova. Dille ela a Xan Carballa. A partir daquela, o meu compromiso co galego xa foi para sempre. Escribo en galego porque amo a Galicia, porque Galicia me deu moito, porque penso en galego, porque collín a causa dos pobres. Sinala Xesús Alonso. A partir de 1973 publicará novelas, contos, ensaios, estudos, poesía, prácticamente sempre en lingua galega. Entre estes traballos está un libro promovido polo propio Xesús, a antoloxía Os Novísimos da Poesía Galega, na que ela organiza os poemas, selecciona os escritores, escritoras, que tamén hai unha, e tradúceos ao castelán. A partir dos primeiros 70 podemos afirmar que María Vitoria se converte nunha traballadora activa a prol da cultura do país. En 1973, ela, o seu home e outras 7 persoas poñen en marcha a librería Xuntanza, que foi unha iniciativa fundamental nunha Pontevedra que estaba adormentada neses momentos. Esta librería converteuse nunha referencia tamén para a literatura infantil e juvenil en Galicia, según conta Fina. O proxecto non resultou positivo nun primeiro, pero un mal negocio. 3 anos despois tivo que cerrar, e quen estaban á fronte da librería nese momento, Xosé Luís, o home de María Vitoria, e a propia María Vitoria, que tiveron que correr coas débedas. De por parte, María Vitoria atende as súas clases no instituto, e mesmo é xefa de estudos nocturno e diurno, o cal lle suporía un traballo dobrado, pero, ao mesmo tempo, un maior contacto coas alumnas, coñecer os seus problemas e pretender resolvelos. Ela axuda a cubrir as solicitudes de bolsas, facilita axudas directas con cartos do seu peto para pagar a matrícula, para comprar libros ou para asistir a algunha excursión. E aínda así, non era desas persoas que se gababan de axudar aos demais, por iso moitas destas actividades son aínda hoxe desconocidas, mesmo para a propia xente beneficiada. Para iso, inventaba que o centro dispunha de axudas para casos especiais e ofrecíase a preparar todas as xestións sin que a persoa beneficiaria tivese que mover unha palla, nin se vio obrigada a cubrir papel ningún, nin precisaba outro documento ca a súa propia necesidade e ilusión. Ven aquí ao rego contar un caso moi semellante que afecta a miña familia, concreto a unha das miñas irmás que está aí. Cando as dúas maiores estudaban no Instituto Femenino de Santiago, meu pai solicitaballes becas, pero o pobre afogaba no medio de tanta papelada. E un día estaba na xanela da secretaría e achegouse un señor moi atento que lle falou en galego, preguntoulle o que quería e mandouno pasar ao seu despacho e axudoulle a encher as dúas solicitudes de beca. Aquel home, o secretario, chamábase don Antonio Fraguas, ao que felizmente se dedica o próximo Día das Letras Galegas 2019. María Vitoria chegou a conocer moi ben a lingua e a literatura galegas. No que respecta á literatura, xa nas clases no Instituto Femenino dedicaba algunha hora á semana para explicarlle ás alumnas. Así o lembra a Academia Rosario Álvarez Blanca. Ela ia metendo cada semana algún anaquiño de literatura galega nas clases e foinos animando a que cada pouco nos foramos presentando tamén pequenos textos escritos por nós en lingua galega.
moitas xa nunca o deixamos. A partir do 72, María Vitoria xa estaba preparada para impartir clases de lingua galega, aínda que o seu activismo cultural non quedou só niso e comeza a dar conferencias sobre distintos temas. Inicia a alfabetización dos galegos na súa lingua propia e imparte clases de balde en Pontevedra, en Vilagarcía de Arousa e mesmo no Ateneo de Ourense. Durante os primeiros anos desta década dos 70, a única docente non galega, lembranos Alonso Montero. Garda a familia dous testemunhos dos agradecementos dos alumnos daqueles cursos. Un do delegado do Padroado Rosalía de Castro, don Manuel Trigo, que di que lle debemos a nosa profesora este novo modo de sentir o noso idioma. E o segundo, unha carta do alcalde de Vilagarcía de Arousa, alumno dos cursos de galego, na que lle chama boa amiga, namorada da nosa rexión e da nosa lingua. No plano personal, María Vitoria comeza o proceso de adopción de Begoña e Carlos, que non poñería o ramo ata 1975. As angueiras multiplícanse, ten que atender a 3 persoas na casa, o home e os 2 fillos. Estas son algunhas das pinceladas do traballo por a nosa cultura que María Vitoria desenvolveu nos seus primeiros 40 anos de vida. A partir do 75 hai un período de case unha dúcia de anos no que parece hibernar, ata que acaba saindo da cociña. Cando no 84 a Consellería de Educación convoca os primeiros cursos de especialistas en galego, Rosario Álvarez pensou nela para que dese clases de literatura. Ela era como se lle tocase a lotería, e deu clases en Pontevedra, Vilagarcía, Portonovo e Porriño. 2 persoas que están aquí recibiron as súas clases en Pontevedra. Continuou traballando, parece que contaba con todo o mundo, continuou traballando incansável ata o final dos seus días, un labor que compaxinou con responsabilidades familiares porque despois tamén tivo que atender a súa nai. Colabora na maior parte das campañas de lectura da Xunta de Galicia, que mencionou antes Marilar, viaxou a bibliotecas, a escolas, en calquera sitio onde se demandaba, Madrid e Salamanca, participou nos libros ilustrados que se facían desde a Consellería, desde o Concello de Pontevedra, o Correo Galego ou o mesmo Castromil. Participou, leu en 3 ocasións o pregón das feiras do libro, e ben outra das actividades nas que se centrou María Vitoria e que lle encantaba era traducir. Entón, a traducción, aparte de facer antes as traduccións xa que facía para 11, comezou a traducir para Galaxia. O primeiro libro foi O Canrín e o Lobo Crispín, que lle pediu Carlos Casares que traducise. Logo Carlos andaba traducindo cousas de Argos Vergara e pediulle a María Vitoria e outra xente que lle axudase en esas traduccións, e María Vitoria colaborou. Despois, ela pasou a dirixir a colección Árbore xunto con David Zotero e Antonio García Teijeiro, e tamén, evidentemente, baixo a dirección suprema de Carlos Casares. Colaborou na fundación do PEN Club Galicia e colaborou tamén na fundación de Galis. Desde logo aí tivo un papel primordial porque era moi amiga da presidenta de OEPI, da Organización Española para o Libro Infantil e Xuvenil, Carme Peris, que ilustrou 2 libros que eu recordo neste momento. Ben, fixo moitísimas cousas. Rematarei, entre todas estas cousas, en de dicir que fixo 2 libros de texto, dos que se vai falar hoxe: Literatura Galega século XX e Literatura terceiro de Buc. Entón, como xa se vai falar, eu non o mencionarei. Tamén As linguas de España e Prosa e Verso, que son 2 libros pequenos de divulgación dirixido a rapaces e dirixido tamén ao profesorado. Antes de rematar, non quero esquecer 2 mostras máis de xenerosidade da escritora,
ben coñecidas. Unha que quixese legar a súa biblioteca, a súa querida biblioteca, o último instituto onde estivo, o Instituto Torrente Ballester. A segunda é a xenerosidade da autora para as causas xustas cando cedeu os dereitos dun dos seus libros a Amencer Aspace. A súa familia, que tanto nos axudou a todas as persoas que estivemos preparando libros sobre María Vitoria, deronnos todas as facilidades do mundo que se podían dar e moitos máis. A súa familia quixo respetar o desexo da autora e así na nova edición de A Brétoma figura na páxina de créditos: os dereitos de autoría deste texto serán cedidos por desexo da familia de María Vitoria Moreno á Asociación de Atención á Parálise Cerebral e afíns a Amencer Aspace. Coido que ven ao rego traer aquí as contundentes palabras da escritora María Reimóndez, que fala de invisibilidade das mulleres e máis en concreto de María Vitoria, a que este ano lle dedicamos ao Día das Letras Galegas. Resulta abrallante que certos literatos sigan considerando admisible non ter nin idea de quen é María Vitoria Moreno. Non teñen o máis mínimo reparo en ignorar o traballo esforzado e meritorio das autoras. E como ramo desta miña contribución, velaquí estas palabras que tomo prestadas de María Varela. Como principiño, María Vitoria Moreno sempre tiña o corazón aberto para recibir a calquera que chamara á súa porta. Moitas grazas.